Salgueiro vizoso, pradeiro cumprido, teixo misterioso, altísimas faias, rumorosos freixos, xenerosa braia, vello castiñeiro. A devesa antiga, treme, alenta e canta, a corza inocente, bebe, escoita e salta. Había un piñeiro na cima dun coto, un piñeiro vello que sempre era mozo. Dende pequerrecho sempre foi ben amigolo do sol e da chuvia, dos montes, de todos. Sobre el chiaban paxariños tolos e os nenos subíano gatuñando fonchos. Nin rosiñas brancas, nin claveles roxos, eu venero as froliñas dos toxos. Un poeta obxecto. Non son un poeta esport. Non son un poeta fámulo. Non son un poeta mol. Pra darlle gusto aos burgueses que andan buscando folclore. Que cada poema sexa un acontecemento. Algo que está pasando, lonxe ou preto. Unha canción. Un suceso. Un cartel. Un berro. E tamén, Por que non? Un beixo. O mundo do futuro non nos pertence. O mundo do pasado. No desván se envellece. O presente manteño. A poesía é un arma. Disparemos. Ola falarmos de castaños e carballos, de andoriñas e de niños de paxaros, de fontes, de fervenzas, de regueiros, de rías, mares, cabos e areeiros. Temos na boca palabras milenarias para falarmos da carqueixa e da chorima, da barba de raposo e da herba das feridas, de xoubas, de arroases, de baleas, de dornas, de gamelas, de sereas. Temos na boca palabras milenarias que aviaron coitelos dos cinco continentes e buscaron peixes dos mares máis ferventes, que andaron os camiños co peixe na patela, segaron moito trigo nas terras de Castela. De calma, Castelao, curros, Cunqueiro, cultura, celebración e culpa, unha consciencia céltica do cosmo. De Difícil é definir esa dor do bregar o destino e facer que o desexo siga sendo útil, diluvia. Gue. Gráficas do granito, auga silencio, onde transborda a alma da Gulfstream. O chemido das gaitas e no carácter esa amable presencia da graxa.